Así rematamos o parte, facémolo con imaxes do que deu de sí a nova edición da Feira de Antigüidades e Cousas Curiosas que se celebrou esta mesma fin de semana na Estrada e que non decepcionou pese a que o tempo non acompañou a sair das casas. Rematamos, como lles digo, con esas imaxes. Hoxe non haberá peneira, rematou a programación da peneira nesta edición, volverá de cara ao mes de setembro. Desfruten do que resta de xornada.